A escasos 10 minutos do centro urbano de Mondoñedo, na ladeira oeste do Monte Coto Redondo, na parroquia de Argomoso, sitúase unha das grandes maravillas naturais de Galiza, a Cova do Rei Cintolo. As historias e lendas rodean sempre os lugares máis espectaculares e as escavacións e covas naturais son dos máis atraentes. A do Rei Cintolo conta cas súas lendas propias. Dice que o Rei Cintolo, dono e señor de todo o Val de Brea, tiña unha fermosa filla chamada Xila que estaba namorada dun conde, mais un feiticeiro celoso sepultou o reino de Cintolo no interior da terra. Segundo a lenda, a princesa aínda garda por un cabaleiro valente que desfaga o feitizo. Catalogada como xacemento paleolítico polos restos humanos desa época encontrados alí, a cova posúe desde o seu descubrimento no 1874 por José Villamil y Castro, unha grande entidade xeolóxica. 7.000 metros de galerías, coladas, estalactitas ou estalagmitas. Tamén refuxo de morcegos na época de hibernación ou interesantes colonias de invertebrados. Todo un mundo nas profundidades. Un complexo único en toda Galiza e que, por sorte, se pode visitar de marzo a decembro.